O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, e o presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, Miguel Ángel Cadenas, presidiron hoxe unha nova reunión da Comisión Mixta entre Xunta e Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, onde acordaron de maneira consensuada a situación das novas unidades judiciais que se porán en marcha na nosa comunidade o próximo ano. Galicia contará con 5 novas unidades judiciais. Alfonso Rueda explicou que unha vez trasladada a disponibilidade do Goberno Central á creación de 5 novas unidades judiciais en Galicia, tanto a Xunta como o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, en consenso co representantes judiciais e baseando a decisión en criterios obxectivos, acordaron hoxe a creación dun novo xulgado do social na Coruña, outro no xulgado de primeira estancia en Ourense, unha praza de magistrado na sección penal da Audiencia Provincial da Coruña e un xulgado de primeira instancia especializado en familia en Vigo, ademais dunha nova praza na Sala do Civil e do Penal do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que xa ven determinada dende o Ministerio de Xustiza. Pois, acordamos de común acordo, como sempre se fixo nestes casos na Comisión Mixta, os xulgados de nova creación en Galicia. Eu quero recordar que xa había anos, non engano, dende o ano 2011, que non se creaban novos órganos judiciais, coa concepción coa que se crean agora, sí que había plazas de magistrado, chamados CAD, pero non había órganos judiciais de nova creación, como volve a haber, polo tanto, unha vez que se lle dá a oportunidade a Galicia, se lle asignan esa posibilidade de crear ata 5, nos, como fixemos sempre que houve esta posibilidade, o digo porque cando se ofrecía había comunidades autónomas que naquele momento xa decían que non tiñan disponibilidade orzamentaria para poder facelo. Galicia sempre dixo que sí, incluso en algún momento acolleu plazas que viñan de renuncias de outras comunidades autónomas, e agora que se nos ofrece a posibilidade volvemos a decir que sí, e como decía o presidente, estas 5 plazas corresponden a posibilidade de creación que se deu no ano 2016, por tanto a nosa intención é poñelas en marcha tamén de inmediato e poñenos como horizonte máximo para que estean todos en funcionamento xa o primeiro trimestre do ano que ven, antes de que remate o primeiro trimestre do ano que ven, e a nosa previsión é que no ano 2017 o Ministerio volva a ofrecer a posibilidade de crear novos órganos judiciais ás comunidades autónomas, e, dende logo, se así, Galicia volverá a decir que sí a todas as que lle se son ofrecidas. Segundo destacou o máximo titular da Xunta do Goberno galego, a posta en marcha destas novas dependencias judiciais supón un importante esforzo orzamentario, xa que cada novo xulgado supón case 250.000 euros cada ano para as arcas autonómicas. Alfonso Rueda valorou positivamente este tipo de comisións entre Xunta e representantes judiciais, que permiten reforzar a cooperación entre ambos e ofrecer unha xustiza mellor dotada e máis eficaz, o que redunda nun mellor servizo aos cidadáns. Na reunión tamén se abordaron outros asuntos como relativos ao plan Senda de Modernización e os importantes avances que se teñen producido cara ao expediente judicial electrónico, cara a lograr o obxectivo de papel cero, ademais da posta en marcha da sede judicial electrónica, cuestións de persoal e reforzos.